Todo comeza un día cunha idea que se xunta a outra, e outra, e outra, ata que aparecen as primeiras formas. Primeiro a estrutura, cemento e forma, a base sobre a que todo comeza. Un espazo por construír, un lugar que aínda non sabía o que ía ser, ou quizás sí. Pode ser que el si soubera xa antes de chegar nós non só o que quería ser, senón como quería ser. Quizás foi el quen nos trouxo ata o monte da vila e guiounos, lentamente, a través dos seus desexos. Desde a osamenta, contempla o paso dos días e das mans que lle pasan unha vez e outra, enchendo de formas e cores a súa pel. Pouco a pouco, tesela a tesela. Cada escama é unha casa en construcción que hai que pensar cos ollos, coa luz de cada quen que observa o proceso. Os tempos do formigón son lentos, así que cada pausa no traballo é unha espera, un agardar polo visto e prace, pola dirección do próximo paso. Un ciclo repetido centos de veces. Deseñar, cortar, lixar, colocar, deseñar, cortar, lixar, colocar. Pero sempre un xesto único, porque cada peza garda un instante, un alento diferente. Como na vida, os cambios grávanse no corpo. No tempo das clases e algúns máis, traballando sempre da man dos que estiveron antes e abrindo camiño aos que virán despois. Ao longo dos cursos, o banco medra. Pero sempre sen présa, pois cada fragmento debe buscar o seu sitio, atopar o recuncho onde descansar e dende onde poder ver pasar as xeracións que virán tras de nós. Novas mans, novas ideas. As teselas buscan o sitio e sinalan o instante mil e unha veces repetido, sempre igual e sempre distinto. Despois de 10 anos, o banco atopou a súa forma. Un banco que xa non pertence só a quen o fixo, senón a quen o habita. Un lugar para sentar, mirar, atoparse e permanecer.